Bueno, bos días. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria cos seguintes puntos da orde do día, que sería punto número 1, aprobación da declaración de urxencia. Lemos o informe da declaración de urxencia, visto que finalizou o prazo de presentación da documentación á candidata que resultou adxudicataria provisional das obras para a construción do edificio para novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espacio público, anexo á empresa COPSA S.A. presentou en tempo e forma a documentación requerida. Verificada que dita documentación é correcta, é necesaria a convocatoria extraordinaria e urxente dunha sesión do Pleno Municipal para a aprobación da adxudicación definitiva das devanditas obras, dado que están suxeitas a unha subvención que conleva prazos de xustificación parcial. Por todo o anterior, propónse a aprobación da declaración de urxencia da sesión plenaria. Alguna aclaración, observación? Pasamos a votar a declaración de urxencia. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación da adxudicación definitiva das obras para a construción do edificio novo para os novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espacio público. Unha aclaración. Bueno, pois tal como se truxo no último pleno a aprobación de contratación desta obra do edificio para novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espazo público anexo, que en este caso era competente para a súa contratación o pleno municipal, se truxo unha proposta de adxudicación de contratación á empresa COPSA, quedando supeditada a entrega dunha serie de documentación para completar o proceso de contratación. Segundo consta no expediente, dase conta entón en este pleno que finalizado o plazo de presentación desta documentación, a empresa que resultou adxudicataria, COPSA, sí que presentou esa documentación, entre eles a designación do delegado, a declaración de medios tanto personais como materiais e a garantía definitiva, o que o aval. Propónse a este pleno a adopción do seguinte acordo: adxudicar o contrato das obras para a construción do edificio de novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e inmunización do espazo público anexo a COPSA S.A., conforme ao prego de cláusulas administrativas particulares e o de prescripcións técnicas que rexe esta contratación, así como a oferta presentada polo adxudicatario, debendo cumplir ademais todos os servicios ofertados e que se indican na proposta que eles realizaron. En segundo lugar, os servizos dependentes do órgano de contratación requerirán ao contratista para que proceda a formalizar o contrato no plazo non superior a 15 días unha vez enviada a notificación de acordo de adxudicación. En terceiro lugar, notificar esta presente resolución, como non cabe de outra forma, a empresa adxudicataria, e notificar tamén, por último lugar, a presente resolución aos licitadores que se presentaron a este proceso de contratación. Alguna aclaración ou observación por parte do Grupo Socialista? Simplemente decir que, por manter a coherencia, non tratarse do debate sobre o proxecto, que este xa foi dado, como dixemos o pleno pasado, co tema do cambio do campo de fútbol do campo da Bouza, pois este é o mesmo caso, pois votaremos a favor, aparte xa vendo informes de intervención favorables e demais. Nada máis. Gracias. Alguna aclaración ou observación por parte de Xuntos? Pois nada, pasamos a votar este punto número 2 da orde do día en sesión extraordinaria urxente, que sería a aprobación da adxudicación definitiva das obras para a construción do edificio para novos servicios do campo de fútbol, pabillón polideportivo e humanización do espacio público anexo. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pois nada, perfecto. Rematamos esta sesión entonces extraordinaria urxente da